Continuamos, pois, con Carmen García Mateo. Ele é membro do plenario do Consello da Cultura Galega dende o ano 2016, ten un perfil máis técnico que o anterior convidado, é enxeñeira de telecomunicacións pola Universidade Politécnica de Madrid e centra a súa investigación principalmente na aplicación da tecnoloxía da fala en galego e castelán, a segmentación de audio ou o recoñecemento biométrico de persoas. Entre os seus proxectos máis destacados está o de Cotovía, que é o primeiro conversor texto-voz bilingüe en galego e castelán. Sen máis, damoslle paso a Carmen. Moitas grazas. Gracias, Alba. Boas tardes, gracias ao Consello por invitarme a esta xornada que, desde que estou desde esta mañá nela, estou aprendendo moito. Parabéns pola organización porque é complementaria. Teño que pedir disculpas porque eu non son do mundo da comunicación, estou fora do meu ámbito de confort, non? E pode que eso se note, co cal empezo excusándome. Intentarei tamén facer unha panorámica sobre temas relacionados con Big Data e Analytics, empregando tecnoloxías de inteligencia artificial. Como é un mundo, pois seguramente me quedarei no máis xenérico, e sempre que un se queda no xenérico comete erros. Entonces, vaya por diante as miñas excusas. E o que intentarei, é resaltar aqueles aspectos que eu entendo que son máis relevantes de cara a aplicacións do tipo que estamos hoxe a falar aquí, que é a detección de bulos. Tamén decir por adiantado que é un problema moi difícil desde o punto de vista automático, que incluso desde un punto de vista para a enxeñería non está ben especificado, ben non ten connotación de malo ou ben, senón que non é suficientes especificacións para poder, crear programas informáticos que detecten cando unha noticia é falsa. É un tema apasionante, é un tema de investigación, é un tema que todavía non hai produtos cerrados, incluso nin sequera boas solucións. Pero vamos a ver un poquinho todo isto. Eu veño do Montus, non dun sitio tan bonito como este, non un campus, un campus, pero está no monte. Entón, a veces se chamamos Montus da Universidade de Vigo, da Escola de Telecomunicación. Somos expertos en sistemas de telecomunicación, tamén en telemática, que é unha mezcla de telecomunicacións e informática, moi orientada a comunicacións, e, polo tanto, colegas meus sí que son expertos en todo relacionado con análisis de lenguaxe natural, análisis de redes sociais. O meu grupo, como decía Alba, é un grupo especializado en procesado do sinal. Ao final da charla, falarei un pouco de cales son os nosos traballos relacionados coa indexación de contidos audiovisuais que ten que ver, extracción de información, transcribirse en etiquetas e que esas etiquetas podan empregarse por os buscadores convencionais, co cal, estamos no mismo campo. O guión é, pinceladas. Vamos a falar de cousas moi xenéricas sobre aprendizaxe máquina, Big Data e Analytics. Para que? Para a extracción de información. Extracción de información é o último paso, ese paso que está aí con esa, co que sería... Co que sería a flecha en color azul, sería a verificación de noticias. Todos somos conscientes de que estamos na cuarta revolución industrial, todos os temas relacionados con inteligencia artificial, robotics, análisis de datos están cambiando o emprego, están cambiando a sociedade. As ferramentas actuais non veñen dos anos 50, as bases non son novas. O que sí que mudou foron a capacidade de computación da electrónica, a evolución da electrónica. Claramente sí que hai unha parte tamén de que refinamientos matemáticos, coñecementos sí que se avanzou, pero o que son as bases matemáticas, estaban aí fai moitos anos, pero non éramos quen de poñelas en práctica suficiente
sobre todo con suficiente rapidez, inmediatez. É a palabra, o que todos queremos é a un golpe de clic ter todo. Agora, moitas cousas poden ser a golpe de clic e outras todavía hai que esperar. Cando falamos de inteligencia artificial, busca facer máquinas que razoen, que fagan tareas con contido cognitivo como as persoas. Por exemplo, o típico exemplo de xogar ao ajedrez. Antes, pois, nos anos 50, para iso se necesitaba pois, un ordenador que ocupaba todo un edificio. Agora, calquel gadget xoga ao ajedrez, non? Mellor que unha persona, mellor que a maioría das personas. Dentro do campo da inteligencia artificial, se se busca que esos programas informáticos, porque ao final, cando falamos de inteligencia artificial, falamos de programas informáticos que están vehiculizados en un hardware, nun aparato, pero un programa informático, fundamentalmente son programas informáticos. Se esos programas informáticos son capaces de adaptarse a contorna, son capaces de aprender, pois entón acuñouse ese termo de machine learning, de aprendizaxe máquina. Toda unha serie de técnicas que, bueno, pois están aí na academia, na universidade, pois nos anos 90 salían tesis todas as semanas, todos os meses sobre machine learning. Cando ese machine learning pois, é empregando un paradigma matemático que son as redes neuronais e as redes neuronais teñen moitas capas, pois falamos de aprendizaxe profundo, de deep learning. Entón, aquí quero decir que hai unha historieta todo detrás que son marketing, hasta incluso marketing da ciencia. Son alcumes, son nomes de, bueno, pois son de ciencia desenvolvida pois fai moitos anos. Fourier é do século XVIII é o pai das nosas técnicas, non? Pero parece que agora deep learning, aprendizaxe profundo é algo novo, revolucionario. Non, aprendizaxe profundo, redes neuronais, levamos un paradigma conocido fai moito tempo, pero agora son posibles. Agora todo o mundo está a empregar produtos que teñen instalados algoritmos que utilizan redes neuronais. Isto é simplemente unha ilustración do que é unha rede neuronal para aprendizaxe profundo. Isto non sei como vai o tema do láser. Non, eso era parte. Non sei se que hai que calcar. Non hai. Non. Ahora, isto sí que foi peor. É que necesitaba un punteiro. Non, esa non necesito. Necesito o láser, o punteiro. Aquí. Non. Sí, gracias. Bueno, esta é unha gráfica moi ilustrativa, collina como exemplo para recoñecemento de imaxes, porque realmente a aprendizaxe profunda evolucionou, xurdiu dentro do campo da visión artificial, tratar que as máquinas identificaran imaxes, non? Entón, bueno, pois isto é como unha gráfica de o que sería unha rede ten niveis, cada un destes nodos, ao final, bueno, pois son numeriños, son números que se conectan entre sí, por eso a resemblanza con unha rede neuronal. A rede aprende. Como aprende? Bueno, pois de principio parte dunha situación inicial, se lle amosan exemplos, aquí son exemplos de animais, algúns son gatos e outros non, pero están etiquetados, é o que se chama unha aprendizaxe supervisada. Cando estamos a aprender, temos exemplos veraces. Hai a imaxe, que é o que hai que recoñecer, e despois a etiqueta que che di, bueno, pois o que é eso. Neste caso, bueno, pois estos son os, se lle presentan gatos e non gatos, e a salida da red ten que ser unha puntuación, que si é por encima dun umbral, pois é un gato, que sería para o caso destos dos de aquí, e para o que son estos cans, pois diría que non son gatos. Un caso deste que podría ser un mapache, pois incluso dubida, non?
Bueno, isto é unha cousa así como un exemplo un pouco naif, pero para ilustrar, non, que aquí estos nodos poden ser millóns de números. E que para adestrar unha rede que funcione en todo tipo de imaxes con moita variabilidade, fan falta moitos datos. Moitas imaxes de gatos, de non gatos, de cousas que se parecen a gatos, non? Era eso o que imposibilitaba que sistemas de recoñecemento de visión artificial poderan empregarse día a día pola imposibilidade de ter este material. Bueno, cando a red está entrenada, adestrada, como vedes, bueno, pois o procedimento de adestramento é o que consume máis tempo, máis recursos. Adestrar unha rede, como un neno que está aprendendo, pois tarda pouco, pero tarda en aprender. Unha vez que aprende, non olvida en principio. Bueno, pois o proceso na fase de despliegue, cando a rede xa está adestrada, se lle presenta unha imaxe non conocida, non está no conxunto de entrenamento, pero é quen de poder detectar se é un gato ou non. Pero sempre hai unha probabilidade non despreciable de que se equivoque. Porque estes sistemas, a base é estatística. Non hai garantía nunca 100%, pero igual que os humanos, que moitas veces se quere que as máquinas sexan como os humanos, e os humanos erramos, non? Entón, hai que medir as prestaciones según obxectivos, eso é moi importante, a medición das prestacións que se pretende. Típicamente, a fase de recoñecemento consume moitísimos menos recursos que a fase de adestramento. Polo tanto, bueno, incluso con terminais móviles non moi complicados poden executar tarefas de detección. Non podemos adestrar sistemas con un móvil, pero podemos empregar os sistemas xa entrenados. Ben, todo isto explotou, digamos, porque eu decía que as bases matemáticas, incluso os programas informáticos. Bueno, cando eu empecé a traballar na miña tese de doutoramento, eu traballei en codificación de voz, non en recoñecemento, pero eu me acordo de xente que traballaba ali nos Bell Labs, en despachos de al lado, que traballaban en redes neuronais. Nos traballábamos en outras técnicas estatísticas que non precisaban tantos datos. Os das redes neuronais estaban destrozados. Decían, isto non pode ser, non consigo publicar, non conseguimos que a rede generalice, a tesis vai mal, nos íbamos pa diante. Hubo como unha xeneración aí de estudiantes de doutoramento que quedaron como frustrados. 20 tantos anos despois, esos mismos traballos que estaban aí matemáticamente estaban ben definidos, pero a parte experimental, os resultados non eran bons, colléronse e empezaron a brillar, non? E por qué? Bueno, porque unha das cousas, un dos temas, é que hai máis datos. A explosión de cantidade de datos é impresionante. Ahora, en unha seguinte transparencia, mosarei algún número. Pero vai a ir todavía máis. O que se chama a Internet das Cosas. A Internet das Cosas, Internet of the Things, eu creo que sabemos todos que son que as lavadoras, as neveras, por suposto os coches, os móviles, todos os aparellos son proveedores de datos. Eso fai que, bueno, pois, por un lado, hai máis datos a procesar, e agora veremos tamén un tema que aparece a calidade desos datos. Pero Internet de las cosas, sobre todo todos os temas relacionados con coche automático, con conducción sin coches automáticos, o sea, coches que non necesitan conductores, pero que están comunicándose coas infraestructuras, comunicándose cos servidores, comunicándose cos outros coches. Todo iso é unha cantidade, un volumen de datos, unha velocidade de datos impresionante. Para iso necesitamos técnicas de análisis moitísimo máis
xa non tanto, como decía, as bases están conocidas, pero todos os temas de cribado de datos. Hai moitos datos, e non se poden empregar todos porque non hai capacidade de cómputo suficiente. Como cribar esos datos, como detectar cales datos son os pertinentes, os relevantes, non? Todo iso é un campo, bueno, pues aí entra todo o que son os data analytics. Isto non se pode facer con un ordenador de sobremesa, ni con 2, ni con 3, non? Un cambio brutal no paradigma bueno, que posibilitou todo o desenvolvemento de multitude de ferramentas que usamos todos os días e que non nos damos contas do potentes que son, é a computación na nube. Ten moitos detractores, por suposto, pero sin computación distribuída en distintos sitios, non sei, seguro que vos sabedes máis, pero se dice que Google ten, debaixo dun deserto, ten ali minas de habitacións xeas de ordenadores. Me lo creo e máis, non? É imposible, senón non se podía, polo tema que decía antes de adestrar, non tanto de executar xa cando está adestrado, senón de entrenar os sistemas. Linkado con isto, non só a distribución, o almacenaxe e a computación na nube, senón tamén supercomputadores, aunque moito máis vai máis por a computación distribuída e en paralelo. Estos son típicos exemplos, estos son exemplos de ferramentas para desenvolver sistemas baseados en aprendizaxe profundo. Temos o sistema de NVIDIA, que son as tarxetas gráficas. Este sistema TensorFlow é de Google. Estos son IBM Watson Analytics. Pero con isto que quero decir é que non vai haber un programa, non unha cousa que se poda facer, fago un programiña, me sento e unha tarde fago un programa, non, son sistemas complexos, hai que traballar en equipo, xa o decía algún colega esta mañán, non son cousas que se podan facer unha persona sola, adestrarse nestas ferramentas en calquera delas é complexo, e detrás hai intereses, detrás de TensorFlow está Google, detrás bueno, pues está, eso, de este non ten nombre así e tal, pero bueno, CUDA, NVIDIA, bueno, sempre hai grandes corporacións que ás veces non sabes que intereses teñen. Definitiva, creo que quedou claro para todos, non, que para que os algoritmos de machine learning funcionen necesitan datos, cantos máis mellor, pero sobre todo que sexan de calidade, que estean anotados, senón, bueno, pues é máis difícil, máis complicado o problema. Entón, que é Big Data? Moitos dos grupos de investigación fai unos anos decíamos que traballábamos en Big Data porque traballamos con moitos máis datos que o resto. Casi esa é a definición. Big Data é cando tes máis datos que os demais. Pero así un pouco de forma formal, bueno, de forma así que se entende, que se acepta comúnmente, é que teñen que cumplirse as 3 Vs, pero agora incluso se fala de 5 Vs. Alto volumen, todas elas con alto ou gran volumen, gran velocidade para procesalo, manexalo, sabes, gran variedade. O sea, esas eran as 3, non vale ter moitos e todos son do mismo desde un punto de vista incluso estatístico, ten que haber redundancia, teñen que ser complementarios, teñen que, aínda que sean moi parecidos, seguro que hai algo distinto, unha imaxe dun gato e de outra, dicen, son moi parecidas, seguro que hai algo distinto, mellor a cola desta maneira ou desta outra, ten que ser variados. A velocidade máis relacionada coa velocidade de transmisión, tamén co pesado dos elementos. As dúas Vs adicionais son que teñan valor para aplicación, é un concepto así, pero, bueno, pode ter muchos datos de gatos, pero se o sistema que quero poñer en marcha non ten que detectar gatos, pois para que quero datos? O que vou a gastar é cómputo, non? O sea, que teñen que ter valor para aplicación e teñen que ser veraces, non? Teñen que ser reales, teñen que non ser falsos.
Esta é simplemente unha gráfica que está totalmente xa obsoleta, porque era unha previsión de como iban a explotar os datos e dun tutorial que recomendo sobre Big Data Analytics. Esta gráfica é do ano 2013, prehistoria, decía que andábamos por aquí en exabytes. Ahora vou a decir o que é un exabyte. Andábamos por aquí no 2013, que no 2015 iba a haber unha explosión exponencial. Bueno, era unha predicción totalmente realista, incluso un pouco conservadora. E xa no ano 2018, como estamos, isto está totalmente sobrepasado, o sea que non son órdenes de magnitud, é un cambio brutal. Así que, como ao principio da miña intervención parecía que, bueno, todo isto ya se conocía, non hai nada nuevo. Non, é que procesar todo isto é un reto. Aquí onde vemos esta parte de sensors and devices, o sea, internet das cosas, é o que a día de hoxe todavía é como ignoto, porque todavía que a nosa neveira faga compra, todavía parece que non. Isto un ano e pico. Xa as televisións se comunican, nós non o vemos, pero a nosa televisión, que é unha Smart TV, está enviando información, vamos, xa quixera eu saber cal, non? Pero eso que fai, o que fai é que está saturando a rede. Non sei para que está a miña televisión, que eu vivo no rural e só teño 8 megas o día que está bo, non? E que a televisión está mandándolle a Samsung non sei que. Pero seguro que o firmei, Seguro que firmei cando dinlle o clic de aceptar todo iso, non? Bueno, isto é unha reflexión máis filosófica de usuario final. Pero o dato sobre datos é que isto está explosionando, isto vai a ser muitísimo máis grande. Social media, bueno, todos sabemos que sí, que iso explotou xa e está aí, non? Entón, bueno, isto é simplemente rápido. Bueno, cando falábamos de gigabytes, bueno, creo que todos gigabytes era unha cousa, era muitísimo. Gigabytes ahora non é nada. Terabytes, que era, terabytes son 1000 gigabytes. Un terabyte é un disco que compras e que non che costa nada e que metes 4 películas, bueno, unhas cantas máis e xa está, non? Terabytes, nada. Terabytes, pois son 300 horas de vídeo, nada. Pois xa falamos de petabytes, todavía non chegou, pero xa os petabytes, 1000 terabytes, vamos de 1000 en 1000. 20 petabytes, pois é a cantidade de datos que procesa Google diariamente. Isto según esta web, non é meu, sino esta web que nos dice que é un byte, non? 1000 petabytes son un exabyte. Un exabyte son 15 exabytes, son os datos, según esta web, que ten Google, que todos sabemos que ten que ser moitos, pero que xa xa ten un nome, zettabytes, 1000 exabytes, e 1000 exabytes é un yottabyte. Un yottabyte, pois é todo o que hai na web, non? Na web, ahora pensemos todo o que hai nas nosas casas dos fogares occidentais e algúns non tan occidentais. Cando empecemos a trasegar, como digo eu, a trasegar datos ou a intentar trasegar datos. Esta mañá xa hubo exemplos de marketing, pero de como empregar o Big Data en marketing. O sea, aí están os datos teñen aplicación en moitísimos campos. Claramente o marketing é un moi cercano a todos nós, non? Isto é un exemplo sacado dese tutorial no que di que Starbucks sacou un novo café, pero non sabía se os clientes lle iba a gustar ou non. A mañán, o día en que sacou o café, empezou a monitorizar todas as redes sociais, foros, con ferramentas de análise de datos para saber a reacción dos clientes ante ese café que acababa de poñer nas tendas. A media mañán, o sea, moi pouco tempo despois,
empezou a poder sacar a conclusión, a tirar a conclusión de que o café gustaba, pero que era caro, que os clientes pensaban que era demasiado caro. Ao final do día baixou o precio. Con isto simplemente decir a rapidez con que se poden tomar as decisións si se teñen as ferramentas e a xente, porque ao final quedou claro que esta mañán é que non só as máquinas non é todo, nin é moito, a xente que hai detrás, pero son ferramentas que van a estar a disposición de determinada xente para a toma de decisións. Polo tanto, sempre que se fala de Big Data, hai que falar de análisis e de ferramentas axeitadas polo análisis. Big Data per se non ten ningún valor. Os datos per se non teñen valor. O que ten valor é o análise que se fai cos datos, por iso tan importante as ferramentas de visualización para a toma de decisión rápidas, porque tampouco vale análisis de datos se non permite unha toma de decisións. En algúns casos, estas decisións teñen que ser por un tempo medible. Sobre todo, por exemplo, un coche. Un coche, cando aquí non se va a presentar unha ferramenta visual, para o condutor pode que sí, un coche que está analizando a carretera, que está analizando, que recibe información dos semáforos, ten que tomar unha decisión, pero mellor a última toma o condutor e lle ten que presentar esa información ao condutor dunha forma que o condutor entenda rápido e actúe rapidamente. Entón, en canto a tipos de análisis, o clásico é un análisis descriptivo que intenta responder as preguntas que pasou, por que pasou. Todo isto é, digamos, de xa pasaron as cousas, vamos a intentar encontrar unha explicación, é a visión máis clásica. O seguinte paso sería predictivo, que pasará? Esas son as ferramentas quizá que quedan máis non para o usuario final, sino dentro das corporacións. O que ten, digamos, nestes momentos muitísimo interés a nivel investigador é o análisis de datos para descubrir patróns desconocidos dentro desos datos, cousas que non son tan evidentes, relacións que mediante esa combinación, porque nos datos hai información adicional complementaria, hai redundancia, e que mediante as técnicas de análisis se poden extraer esos patróns escondidos. Pois, por exemplo, todo relacionado con predicción de audiencias, grupos de usuarios, algo que nos comentaba esta mañán a ponente, non? Por lo tanto, ten isto de analytics, que agora tamén está tan de moda. Isto se viña facéndose desde fai moitísimos anos, pero con outros nombres. Hai un pouco, volve a haber un tema de marketing, non? Hai moitísimo marketing aquí, non? É importante, porque a veces son variantes, en vez de seguir falando de sistema 1, versión 2, versión 3, versión 4, lle poñemos un nome distinto e xa vamos acotando. A minería de datos utilízase nas corporacións desde os anos 70, sistemas de axuda a decisión se chamaban en aquel momento DSS, Business Intelligence nos anos 90 e agora se lle chama Analytics, Google Analytics, Watson Analytics, todos son Analytics. Isto nin vamos a entrar aquí, non vos asustedes, non? Para decir que son sistemas moi complexos, que os datos están aquí, datos da web, datos de audio e vídeo, datos externos, porque creo que xa quedou claro que hai, de forma inductiva, son tres mundos que tradicionalmente estaban separados, o que é o procesado de datos da web, o procesado de audio e de vídeo e o procesado dos sensores, e que cada vez confluyen máis porque traballamos en sistemas multidata. Isto é unha parte pequeniña
pequeniña. Toda a parte relacionada con almacenamiento, que llamo trasegar datos, é como trasegar viño, pero traseganse datos, pásanse por coladores, sácase información, eso se combina de outra maneira, todo eso, son todo isto que anda por aquí. Podense verse dous tipos de usuarios, hai máis, pero unha clasificación serían os data scientists, o sea, os enxeñeiros de datos, personal cualificado que manipula, programa, extrae información, pero tamén usuarios finales que, bueno, con herramientas bastante sofisticadas poden procesar e sacar información, tirar información destos sistemas que están na nube. Ben, datos, o sea, que todo é a base de datos. Tipos de datos, decía antes, é unha clasificación según a orixen, web, audio, vídeo, os sensores, pero hai unha clasificación tamén, digamos, máis clásica, máis que ven da web, porque ao final todo vai a estar na web, vai a estar en internet, non? Entón, unha clasificación moi típica de datos, é dicir, datos estruturados, ao final son, estamos a falar de texto, non deixa de ser texto, que están ben definidos na súa lonxitude, no seu formato, son datas, números, cadeas de caracteres, e están almacenados, además, en bases de datos. Estos son digamos, os datos que todo o mundo quixera ter, non? Son fáciles de indexar, rápido de indexar, pero iso non é a vida. Os datos, polo contrario, non estruturados, son datos que están no formato tal no que foron recollidos, non teñen un formato especificado, non siguen ningún estándar. Texto, pois eso, unha novela, un libro electrónico, aínda que ten algunha parte, pero bueno, audio, voz, imaxes, vídeo. E semiestructurados podía ser unha mezcla deso, non? Tecnoloxías para manexar estos datos, bueno, pues a web semántica, que non deixa de ser unha iniciativa para a creación de tecnoloxías que permitan publicar datos lexibles polas máquinas. Entón, aínda que ao usuario final lle aparece un texto, digamos, de corte clásico, como se tuvera un libro, unha novela en papel, por debaixo, digamos, hai moitísima máis información que non aparece na presentación final, que son, bueno, pues etiquetas. E todas esas etiquetas están dentro das páxinas web. E son as que utilizan os buscadores. Os buscadores para, bueno, pues para a tarefa que queran buscar. Os buscadores, detrás dos buscadores hai empresas. Google, Bing, Yandex, Yahoo, ¿no? Fijaros, son competidores, pero chegaron a un acordo para desenvolver un diccionario universal de marcado, esquema, que se llama esquema.org, unha iniciativa. O sea que, bueno, pues dice, hai mercado para todos, vamos a poñernos de acordo en que as etiquetas, polo menos, empreguemos todas as mesmas. E hacia todo, todos sabemos que non é o mesmo unhas veces utilizar un buscador que outro, que non hai compatibilidade entre as páxinas. Isto é un problema real, un problema económico incluso, non? Claramente para os desenvolvedores web que non haxa esa uniformidade. Outro exemplo de uso desas etiquetas son o que lle chaman os fragmentos enriquecidos, os rich snippets, como o snippet do Consello da Cultura Galega, non? O buscador recolle información de distintos cortes, digamos, de distintos tipos e a presenta dunha forma que xa todos recoñecemos como común, non? Imaxes, dirección, reviews, non? Bueno, todo un montón de información. Esta información sácase das etiquetas que non están directamente no que parecía que era a páxina web que podía ser de información do Consello da Cultura Galega ou de un periódico. De feito, unha das etiquetas que aparece agora e que aparece incluso con un snippet,
snippet, o sea, cun fragmento destos de texto enriquecido, unha etiqueta que puso en marcha Google fai un par de anos, é unha etiqueta que di si esa web así, foi chequeada ou non sobre a veracidade do que pon a web. Entón, se está verificada, pois, por exemplo, isto se pode dicir fact check by snopes.com. Pode ser outro dos verificadores que comentaba o compañeiro da ponencia anterior. O sea que é claro que Google, bueno, pois está atento a que a difusión das noticias falsas, a detección de noticias falsas. Eles non van a detectar noticias falsas en principio, pero que sí que van a axudar ao marcado da información, non? Bueno, xa se comentaron de distintas organizacións, websites que proporcionan chequeo de noticias, pero todas elas, hasta donde eu sei, hai pouco, pero hasta donde eu sei, o que son persoas adestradas que empregan ferramentas de búsqueda para intentar verificar pois unha determinada noticia, unha determinada web, buscando, rastreando o contido desa web, non? Pero non hai ningún produto que sexa automático. Se falamos de datos non estruturados, cando os datos non son estruturados, o que realmente falamos se é texto que non está marcado, o que falamos é de tecnoloxías de procesado de linguaxe natural, NLP en inglés. Están moi desenvolvidas, sí que hai moitos produtos, son un conxunto de ferramentas, en xeral, non é unha única ferramenta, típicamente son un conxunto de ferramentas, ahora falarei un pouco máis, e despois falarei de datos audiovisuais. Bueno, vamos a mellorar aquí, bueno, este simplemente son 3 exemplos de 3 ferramentas da Universidade de Stanford sobre procesado de linguaxe natural. Que fai un sistema de procesado de linguaxe natural? Pois basicamente fai que, empregando reglas, métodos probabilísticos de aprendizaxe máquina e incluso a día de hoxe componentes de aprendizaxe profundo, trata dun texto de identificar dese texto os componentes principales, pois trata de identificar as partes da fala, o sea, se estamos falando de unha análise sintáctica, trata de identificar nomes propios, trata de identificar cantidades numéricas, trata de identificar relacións entre unhas partes da frase, o sea, os pronomes, non? Por exemplo, aquí, his first, con his familiarity, bueno, pues tenta buscar as referencias. Bueno, ao final está facendo, pues eso, un análise sintáctico, semántico e últimamente xa fai uns anos, pero que xa hai produtos, incluso de o que se chama de sentimento, de intencionalidade, non? De ir máis alá de o que é a gramática. Son, como decía, conxuntos de ferramentas. O que está a disposición da comunidade en xeral son esas ferramentas, moitas delas teñan licencia de uso público, uso comercial, non son doadas de utilizar, hai que integralas en produtos, son ferramentas para programadores e o que aparecen nas webs son, bueno, pois demos. Por exemplo, para o galego hai un sistema de procesado de linguaxe natural moi bo, desenvolvido aquí na Universidade de Santiago de Compostela, que é LinguaKit, que ten todo un conxunto de ferramentas para frecuencia de palabras, detección de palabras-chave, etiquetador morfosintáctico, analizador sintáctico, analizador de sentimento, bueno, para o galego, para o inglés, para o castelán, non? O sea que, bueno, pues isto sí que o desenvolvemento de procesado de linguaxe natural está moi avanzado, se pode utilizar, se pode integrar,
prácticamente, pois eso, non hai que ser unha gran empresa ni unha gran factoría de software para utilizalo. No caso de datos audiovisuais, hai ferramentas en recoñecemento de fala, xa casi son o que se chaman na tecnoloxía commodities, están aí, se poden integrar. Google ten recoñecemento de fala para moitísimos idiomas, creo que para máis de 80 idiomas, incluído, pois, por exemplo, o galego. Con prestacións, non lle importa a Google a calidade das prestacións. A ver, entendedeme, lle importa, pero prefire ter que o seu sistema sea multilingüe a que non exista, a que non teña o... Entón, nós, por exemplo, estivemos chequeando o sistema de recoñecemento de galego e teño que decir que todos os grupos de recoñecemento de fala de España, no ano 2012, nunha conferencia dada por Google en Madrid, decidimos non traballar máis en recoñecemento de fala. O sea, de feito, empezamos a traballar noutros... Acabamos o que estábamos a facer e decidimos, porque decimos, non podemos competir con Google, porque se os nosos recoñecedores traballaban con vocabularios de 10.000 palabras, naquela charla o desenvolvedor, o enxeñero xefe, que era español, Pedro Moreno, viunos a decir que eles utilizaban 1.000.000 de palabras de vocabulario, o sea, que o vocabulario do seu sistema do recoñecedor de Google era de 1.000.000 de palabras e o noso, que nos costaba muitísimo, eran 10.000 palabras. Acabouse, non? Seguín traballando en galego porque Google en aquel momento a calidade que ofrecía era baixa, dixemos, pues seguimos en galego. Nestos momentos o noso recoñecedor emprega 200.000 palabras, non chegamos a 1.000.000, pero non chegamos porque non temos suficientes datos. Entón, falei con Google, como vos chegades a 1.000.000? Se eu colaboro con todo o mundo. Bueno, básicamente porque eles non saben se as palabras están en castelán, se están en galego, se en que están. Non lle importa. E os usuarios non se queixan. Pero polo menos hai algo. Hai un vídeo, subes un vídeo, e lle das ao galego e aparece o subtítulo. Ten erros. Bueno, pois se lle mandas a Google e lle dices hai estos erros, Google encantado, porque entón ten datos verificados. Unha estrategia genial. De feito, bueno, pois nós estamos a intentar iso, poñer tamén o noso. A ver, non intentamos competir con Google ni moito menos, pero decir, bueno, pois xa que o temos, funciona mellor para determinados entornos podemos ofrecer soporte de integración que Google che cobra, che dice, se queres usalo, úsalo así, pero non che dou apoio. Bueno, pois eso sería o noso, digamos, o noso nicho, non? Nestes últimos anos traballamos en desenvolver un proxecto que basicamente é a partir de contidos de vídeo e de audio extraer información sobre as persoas para permitir búsquedas do tipo quién dijo qué, cuándo, dónde se trató el tema, quién citó a este tipo de información, ¿no? Básicamente, bueno, pues un pouco para cerrar o círculo, os buscadores web buscan sobre etiquetas. Desa maneira son rápidos, poden facer, pois eso de que quería Starbucks que ao final do día poder tomar unha decisión. Bueno, pero procesar o audio, o vídeo, que facemos? Extraer, etiquetar de tal maneira que despois esas etiquetas se unan ás etiquetas, bueno, de que veñen de social media ou de outras fontes e xa xuntas contribuir a unha búsqueda, uns resultados mellores, non? Entón, o noso sistema colle información, bueno, de telexornais, de noticias, de YouTube, o que busca, pois eso, son identificación de palabras-chave, información das persoas e os mete en etiquetas de datos.
Isto simplemente é un exemplo de como funcionaríamos. Aquí temos un exemplo que podemos pensar que isto é unha entrevista a estos, donde aparecen estos futbolistas. Creo que son este futbolista, este seguro. Este supoño que tamén. Entón, que procesamos? O vídeo, por un lado, que sería esta señal de vídeo por aquí, o vídeo que se divide en shots. Dentro de cada shot se trata de identificar a ver se hai caras. O noso grupo especialista en detección de caras. Entón, un primeiro paso hai unha cara deste instante a este instante, outra cara aquí que está en este color magenta, aquí outra cara, aquí non sabemos se non detectamos nada, de acordo? Por outro lado, o que analizamos tamén en paralelo é o audio. Entón, aquí non hai fala, porque hai música, seguramente, despois hai fala, despois hai un silencio, o sea, eso é o que se chama segmentación de audio en voz no voz. Despois analízase tamén con un OCR, pois se hai etiquetas de texto sobreimpresas, porque seguramente cando apareceu Casillas, pois apareceu o nome de Casillas, pero de Casillas temos tamén almacenado, imaginaos que un persoeiro a detectar, pois temos almacenado caras de Casillas, voz de Casillas, e temos adestrados modelos para a súa cara e para a súa voz. Polo tanto, si hai coincidencia de que o vídeo, esa cara di que de Casillas, o audio di que de Casillas, e por encima estamos lendo que é Casillas, pois ao final etiquetamos que ese trozo de vídeo, aí aparece Casillas. Despois, en outro non sabemos quen é, en seguinte non sabemos quen é, no último, pois tamén coinciden en voz, en cara non o tiñamos, pero tiñamos en voz, en texto, un tal Keylor, que non sei quen é. O último de aquí, non? Bueno, este é simplemente un exemplo de como se funciona, volvo a decir, da importancia da complementariedade. A importancia non, de que os datos son complementarios, son redundantes, e que se trata de procesar todos rápido e tomar unha decisión. Un sistema de machine learning, e con isto vou acabar, ten 3 bloques. Un bloque que é extracción de características, esos datos que están aí, digamos, crudos, non? Que saco delos que son as características principais. Para que? Para non procesar tanta cantidad de cousas. Despois hai un modelo por debaixo, un modelado estatístico que me dice como se alinean estatísticamente, como se relacionan esas características, e despois hai un bloque de decisión. Sempre vai haber, dicir, mira, isto dame esta puntuación. Ti que crees? É Casillas ou non é Casillas? Un humano toma decisión. Non sabemos como facemos, pero a tomar a máquina hai que programar. Non era Casillas. Equivoqueime. A máquina tamén. Isto é un vídeo que trataba, non sei, como isto funciona en tempo real, non? É simplemente demostrar como en tempo real vamos procesando un vídeo, un telexornal, vanse detectando as dúas caras, por debaixo vai aparecendo texto ao subtitulado, e incluso das caras podemos decir, bueno, pois se están alegres ou están tristes, non? Incorporar tamén mediante análisis facial información sobre o estado emocional. Todo isto non é ciencia ficción, pero todavía en moitos casos son produtos que están en laboratorios, que todavía non están aí. Aunque os detectores faciales xa hai produtos de detección facial, de recoñecedores de fala tamén. Ahora, produtos integrados que utilicen todo e con etiquetas, bueno, pois Google en algunhas aplicacións, algunhas empresas, pero quizá non sexan de consumo todavía masivo, aínda que non falta nada. E nada máis, terminarei aquí a miña presentación. Moitas grazas, Carmen. Abrimos... Aplauso. Abrimos o turno de preguntas. Algunha pregunta? Sí, por aquí.
Bueno, en primer lugar, enhorabuena por la charla. Para los que no somos del área, pues nos ha instruido mucho. Y yo quería preguntarte si realmente hay una posibilidad, o sea, en Google, por ejemplo, el Google Translator cada vez es mucho mejor porque cada vez está utilizando el Big Data justamente y millones y millones de cantidades de datos, con lo cual yo creo que en nada, a lo mejor, pues posiblemente en menos de 5 o 6 años será prácticamente perfecto, o sea, desaparecerá esa, a lo mejor la traducción, estoy hablando incluso de inglés-español, donde es complejo, ya no hablo de idiomas más parecidos, como a lo mejor el gallego y el castellano, pero me gustaría saber si hay un nivel superior que sería la creación, es decir, el poder crear contenidos nuevos, porque ahora lo que hay es que analizan los contenidos que hacemos los humanos. ¿Existe la posibilidad con el Machine Learning y todo esto de crear contenido, vamos a decir, no sé si a lo mejor muy bueno, pero bueno, crear contenido interesante, ¿no? Es decir, que la máquina nos pueda decir cómo solucionar las pensiones o lo que fuera, desde ese tema a contenido incluso de ficción? Non son unha experta en procesado de linguaxe natural, pero creo que sí que xa os hai. Porque igual que desde un texto hai o que son programas que fan resumes, LinguaKit fai resumes, e despois buscando entre medias hai un dicionario de ontologías, pode haber o camiño inverso, definindo conceptos, incluso escenarios e estilos, pois a partir de aí buscar dato, pegalos e encadenar unha historia. Creo que eso non é ciencia ficción, eso existe xa e non sei como se utiliza, non? Pero sí que hai. Máis preguntas? Mira, Carmen, ligando coa intervención anterior ao tema do verificador. Sí. Ti dixeches que non hai ainda, de momento, un produto automático para verificar, non? Como se explica que non exista a estas alturas precisamente ese produto? Por que? Porque realmente, Porque é moi difícil. cal pode ser a motivación real? Porque non hai? Sí. Porque é complicadísimo. Eu, estuve... É un problema técnico? Sí. Exclusivamente técnico? Bueno, exclusivamente técnico. É un problema que non está acotado. Eu estuve en eso, facendo, googleando, ao final, non? Que pasa que, bueno, pois é un usuario que dices, sabes máis ou menos o que queres buscar, sobre sistemas automáticos de detección de noticias. Encontrei unha empresa, un spin-off que basicamente era un estudiante de doutoramento que acabou e montou unha empresa que ofrece ese servicio. E basicamente creo que son ferramentas de análise de procesado de linguaxe natural que che presentan os datos pois en un formato que pode ser facilmente comprensible para que un humano ao final diga sí, non? Entón, pero que non hai, que non teñen fiabilidade suficiente como para que poñas esa noticia e che diga con unha porcentaxe de acerto boa ou aceptable. Entón, isto era que os fake news non só son de texto. Saliu outro día que hai denuncias de actores que o que están a ver é que hai vídeos porno que lle poñen a súa cara con técnicas de machine learning. Básicamente, pois eso, detectan a cara, eso nos decimos, joder, detectan a cara e lle poñen outra e lle cambian un poquinho, non? Buscan bueno, pois isto é real, non? Isto está aí. O mal uso da tecnoloxía sempre vai estar. Entón, estamos a falar dun mal uso. Entón, hai unha iniciativa que é o Fake News Challenge, que é o único que encontrei, que o que intenta é poñer xente en común, grupos de investigación, e lles pon unha competición, un reto. É un reto, basicamente, que necesitamos os que traballamos en Machine Learning. Dame datos con etiquetas.
Dime, estos son as noticias, estas son falsas, estas son verdadeiras, ou dentro das falsas, aquí o que está mal, pois son os datos, para que eu poda adestrar e despois verificar se o meu adestrador automático funciona ben. Entón, o que din é que se é unha noticia así totalmente aberta, que é un problema que non hai suficientes datos, non hai suficientes datos verificados para poder adestrar. O que encontrei de un dos grupos que ganou este ano son cousas como cando o que hai que verificar son información pois do tipo, por exemplo, unha noticia podería ser, o sea, o que hai que verificar é que a población, o número de inmigrantes de Inglaterra es 10 veces el de Italia. Isto é falso? Isto é falso ou verdadeiro? Pois o que tens que buscar é, bueno, pois aí hai 10 times, ¿no? Number of immigrants, pois buscar o número de immigrants, detectar que immigrants é unha palabra clave, número de immigrants, buscar en webs o número de immigrants en United Kingdom, en Italy, e ver se son 10 times máis ou menos. Ese tipo de cousas sí se poderían facer. Incluso mellor o que decía ponente anterior de si Begoña, se a muller de Pedro Sánchez é directora ou non, se podería facer, non? Facer herramientas deste estilo, bueno, pero outra é esta historieta tamén con numeración, con temas numéricos, non? De población, de datos, eso é buscar fontes adicionais e ver se casan ou non casan. Cando é máis aberto o problema, máis complicado. E, sobre todo, que desenvolver isto require moito esforzo de xente traballando neso, de datos. Se non hai por detrás quen pague todo iso, pois eu preguntaba tamén canto se vai invertir. Esta mañán a ponente da BBC decían que só na BBC para estudiar os usuarios que entran nos seus sistemas, tiñan 30 analistas de datos. Eu teño 2 estudantes de doutorado. Son números, é un tema... Non me cabe duda de que isto vai ir a máis, pero fai falta esforzo, investimento e... Inversión. Definición. Creo que había máis preguntas por aí. Sí, enhorabuena por la exposición. Ha comentado que es verdad que la inteligencia artificial no ha avanzado tanto como para crear un mecanismo que nos permita identificar lo que son los bulos o las noticias falsas. Pero hay que reconocer que sí se están dando pasos en ese sentido. Sobre todo, ya desde el año pasado, Google y Facebook han mejorado su algoritmo precisamente para intentar evitar que se sigan colando más noticias falsas, ¿no? Sobre todo a raíz precisamente de las elecciones de Estados Unidos, donde se dijo que la culpa la tenían las redes sociales. Y a partir de ahí, pues creo que las empresas estas han creado, ¿no? O han modificado su algoritmo. Pero también es verdad que, y corrígeme si me equivoco, si se están creando algunos bots, ¿no? Que ayudan a verificar estos datos, ¿no? Sí, totalmente de acuerdo. No conozco ninguno de ellos en concreto, pero no me cabe duda de que los hay. Pero vuelve a ser, perdonad que siga con las partes de los dineros, es aquello donde no se invierte, no progresa. Ha progresado todos los temas de intentar saber la intención de los usuarios en ámbitos donde hay empresas que sus beneficios dependen de eso. Pues eso, el Netflix, con los recomendadores de series o la BBC, hay un negocio detrás. Google, si se dedica a esto, y estoy convencida que lo hará, será porque se le va
la reputación, el usuario, los usuarios. Entonces, siempre que se empieza a incorporar talento, o sea, gente pensando con las herramientas adecuadas y aquello progresa. Entonces, todos los mimbres están ahí. Y lo que hace falta es dedicar, tener feedback, ¿no? Porque bueno, los datos entrenados por sí, pero decir, vale, yo he entrenado este sistema que detecta tal, ¿te es útil así? ¿O hay que cambiar? ¿O hay que presentar? ¿O hay que buscar esto otro? Esos equipos multidisciplinares que tienen en cuenta el negocio, la aplicación, son fundamentales. Y sí, yo creo que estas iniciativas como el Fake News, el Challenge, son los que impulsan y esa gente que está entrenando ahí no son los laboratorios per se, sino los estudiantes que se están doctorando con esos challenge, se los van a rifar Google, los otros buscadores, Yahoo, se los van a rifar porque son expertos en eso, ¿no? Van a ser expertos. Es un campo. Yo tengo una pregunta rápida. Muchas gracias por la charla, muy esclarecedora. Y quería preguntarte sobre el tema de Deep Learning. Has dicho que hay mucho marketing. Todo el mundo habla de Deep Learning y Deep Learning es la panacea y lo va a solucionar todo. Quería saber tu opinión sobre cuántas empresas realmente utilizan Deep Learning y... Yo creo que el Deep Learning se utiliza, ya lo utilizamos todos. Cualquier reconocedor de habla está por debajo, hay una red neuronal profunda. Lo que yo decía, lo del marketing, es que hay palabras que se ponen de moda, ¿no? Pero Deep Learning es algo que está ahí, que no deja de ser, que es una red con muchas capas, ¿no? Y se utiliza básicamente mucho en la web, todo lo que es computación distribuida en la nube, es ahí donde se puede utilizar en automoción para todos los temas de coche autónomo, incluso para, el otro día viendo una nave de pintado de coches, utilizaban técnicas de clasificación basadas en Deep Learning, ¿no? Ahora, ¿cuánto de deep? Si deep son 3 capas, pues no, eso no es deep, pero si estamos hablando de ya 15 capas, pues sí que ya es deep, ¿no? Vale. Me preguntaba también, porque por ejemplo el Machine Learning ahora mismo se está utilizando también en empresas pequeñas, ¿no? Que no tienen tanta capacidad no tienen tantos datos. Entonces, bueno, sí, me has entornos como el TensorFlow, o sea, que Google, bueno, supongo que Google en un determinado momento contrató, o sea, se llevó a un profesor canadiense con todo su laboratorio, que eran los que estaban publicando, ¿no? Y empezando publicando otra vez en redes neuronales y en los algoritmos para hacerlos que convergieran más rápido y que convergieran, ¿no? Se los llevó a todos. Bueno, y desarrollaron TensorFlow, y Google nos sacó TensorFlow en un momento dado, hace muy poquito, hace 2 años o una cosa así, que estuvo en una charla de Google. Al mes siguiente de estar en la charla, fue hace 3, lo pusieron a disposición pública. ¿Por qué? Porque vieron que cuanto más se usara, mejor. Iban a recibir feedback, iban a tener luego ellos sus propios... Entonces, ahora sí que yo creo que hay empresas, centros tecnológicos no tan potentes, pequeños, que pueden utilizar las herramientas de Deep Learning con redes preentrenadas. Los datos se los proporciona, ya están preentrenadas incluso por tu empresa, seguramente, por la BBC, y tú los adaptas al problema. Entonces, todas esas técnicas son las que en este momento tienen mucho interés, yo creo. Gracias. Xa non nos queda máis tempo, agradecemos as reflexións de Carmen, damoslle paso á última sesión da xornada, que é a mesa redonda sobre cultura digital en Galicia.